A conselleira do Mar mantivo un encontro con representantes do sector pesqueiro en Ribeira para debullar os contidos do plan de reactivación impulsado pola Xunta para facer fronte á crise do coronavirus. Mobilizaranse 77 millóns de euros para dinamizar o complexo Mar Industria a través de 5 liñas de axuda coas que facer fronte ás perdas derivadas desta grave crise sanitaria. O plan, denominado Avante Mar, incide especialmente sobre aqueles subsectores que quedaron fora do Fondo Europeo Marítimo Pesqueiro, a pesar do esforzo realizado manténdose en activo durante o estado de alarma con nula rendibilidade para garantir o suministro de alimentos. Intenta que toda aquela flota que teña porto base en Galicia, que este de alta no censo do rexistro operativo da nosa flota, poida ter unha axuda que palíe o 25% das perdas dos 3 últimos anos anteriores. Se garantiza nesta orden de axudas que ningunha embarcación terá unha axuda inferior aos 500 euros nin superior aos 40.000 euros, sendo a axuda máxima por empresa non superior a 120.000 euros, porque estamos restringidos por as axudas de mínimes que establecen o límite nos 120.000 euros. Esta liña de axudas para a flota que permaneceu en activo está dotada con máis de 7 millóns de euros de fondos propios da Xunta. O plan inclúe tamén axudas directas para confrarías e outras entidades de xestión que rexistraron perdas entre o 14 de marzo e o 14 de maio en relación co mesmo período do ano pasado. Consignaránse 600.000 euros para facer fronte a estas subvencións que se publicarán no DOGA nas próximas semanas. O personal das cofradías, hasta o minuto, desde o primeiro día hasta agora, seguimos traballando, facendo un esforzo ca nosa xente, traballando para o ICM, hai que dicilo, tamén para a Capitania Marítima, estamos facendo enroles, desenroles, altas e baixas, entón, claro, os ingresos non son os mesmos, entón esta axuda vai nos servir moi ben, non? Polo menos, xa non o significado dos cartos, senón o reconocemento que nos fai a Consellería ao sector do mar. O plan autonómico inclúe tamén axudas aos mariscadores que se viron obrigados a paralizar a súa actividade ou non dispor de caldes de venda por valor de máis de 5 millóns e unha liña específica para redeiras de 400.000 euros. Ademais das axudas directas, Mar plantexa outras liñas de apoio como a flexibilización administrativa de taxas e a reorientación do sistema comercial pesqueiro para adaptarse á nova realidade social.